Ti estás guapo? Bueno, moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Mirade, chegou o momento. Vou-vos a enseñar daquela que estaba pintando, que me dixíades, pero pa que é? Foi sorpresa, porque aínda non vos lo podo enseñar. Pero se chegou o momento, xa vos lo podo enseñar. Antes de nada, vamos a presentar a artificiera, a artista, de verdad, de todo este proxecto, que é María Teresa, miña amiga María Teresa. Hola, cariño, niño. E aquí temos a meu amigo Richie tamén, dille, saluda Richie, dille, hola, que tal, moi bo día. Hola, que tal? Moi bo día. Pois resulta que aquí Teresa fixo, bueno, leva moitos anos, facendo, o que? Dille aí, Richie, o que está facendo tú, Ana? Un Belén artificial. O que pasa que cada ano foi negado máis. Moito. De 1 metro, pois a das a 6. Empezou facendo un Belén como todo o mundo, de 1 metro e tal, e acabou, bueno, agora facendo este espectáculo que vos vou ir a enseñar pasiño por pasiño, porque é que non lle falta detalle. Isto empecino por él. E ten unha discapacidade intelectual. Entonces, pois, os médicos, os psicólogos dixenche que claro que tens que xogar moito con él, non? Xa. Como Activalo. pintar, Sí. colorear, e gustoulle moito, puxer unhas cousiñas, verdad? Traime o burriño, traime a vaquinha. Que vai! É que Richie é moi traballador. Unha característica que o fai único, porque eu na miña vida vi un Belén con esta característica Sí, porque, tan particular. claro, porque... E por que se te ocorreu esta característica que vos vamos a dixir agora cal é? A ver, ocorreuseme porque eu facía de musgo. E o musgo é unha cousa que é moi necesaria na naturaleza, non se pode arrincar porque fainos falta a xente. E entón se empezou a facelo Con lana. con lana. Mirad, ves? Ves? Así. Cachiños pequenos de lana. E estes todos. Así. Cortado, tiqui, tixeira. Eu vou a abrir a porta virtual e vou vos enseñar pasiño a pasiño. Moitísimas gracias por abrirnos a porta, por deixarnos pasar, por deixarme vir a axudar decorando un pouquinho. Vouche dicir que este ano cambia moitísimo. Moi. O mural, isto faille moito, unha pasada. Vela traballar, todo é increíble, É un vamos. artista. Non che vou pagar nada, así que non vai falta que vales ben de mí.
espero que vos gustase tanto como a min, ou polo menos valorar o traballazo tan grande que hai detrás de todo isto, que lle leva montalo un par de meses, Sí. desmontalo Outro par de meses. outro par de meses é un traballazo, pero bueno, cando unha cousa se fai, sabes como di miña nai? Sarna con gusto, Non pica. nada máis, querida xentiña, coidadevos, portadevos ben e disfrutade moitísimo destas datas que son pois tan entrañables e para Inolvidables. compartir en familia e en amigos. Que guai! Deica! Pica. Un saludo.